É o símbolo de Lugo e dende hai 17 anos patrimonio da humanidade. Para celebrar esta data, os lucenses recibirán a visita dun representante civil e o xefe militar dos romanos, enviados polo emperador Lucio cun obxectivo moi claro comunicar aos lucenses, aos cidadanos que vivían en Lucus Augusti, pois que se iba a construir unha muralla e que serviría de eh, protección para os habitantes da, da propia cidade. A representación que terá lugar o 1º de dezembro na Praza Maior de Lugo forma parte do programa co que o Concello conmemora o aniversario da declaración da muralla como patrimonio da humanidade é unha das únicas murallas romanas que permanece en pé, que se pode percorrer toda e que, bueno, posee un orgullo e unha satisfacción para esta cidade de Lugo e para todos nosotros, pos pues, tela e poder homenaxear tamén este patrimonio da humanidade. Outro dos atractivos é o acto na zona da Mosqueira, no que participarán as 17 asociacións do Ardelucus. Todas as agrupacións sumáronse a esta cita que terá lugar do 30 de novembro ao 3 de decembro van facer ofrendas ás as, as, as deusas vestais e máis de máis eh ninfas para que axuden a, a, a acabar o remate do que sería a muralla, que sería o cubo número 48, que é de Damosqueira. Un programa moi completo co que o concello quere que os lucenses coñezan un pouco mellor a súa historia.